Fariñas, eu creo que ten razón, non? É certo que o Partido Popular sempre mantivo a súa posición, nos tamén, é certo, se me permiten incluso que o señor Juan Fernández tamén sempre mantivo a súa posición en defensa da legalidade e en contra da planta de gas no interior da Ría. Pero se me permiten, para explicitar por que non imos aceptar as enmendas. Primeiro, esta iniciativa que traemos, como supoño coñecen, ven avalada, como dixen, polo Comité de Emerxencia que representa a 60 colectivos que exixen o peche de esa planta e exixen particularmente a denuncia deste convenio do que, para contestarle a señora Txelo Martínez, pois efectivamente xa ten a Xunta de Galicia participación relevante nela. Non podemos aceptar estas enmendas porque o debate xa non é trasladar a planta. Ese non é o debate que temos. O debate é que a vida de milleiros de seres humanos está posta en risco na comarca de Ferrolterra, insisto, vicepresidencia da Xunta de Galicia, riscos letais, podo lelo perfectamente, e, por tanto, non se trata, nin queren os grupos, que se convirta en pública, nin que, efectivamente, se traslade ao porto exterior. Eu creo que este é un debate relevante, é un debate relevante no que eu son profana, pero creo que sí, señora Pontón, efectivamente, dende logo, estes colectivos, enxeñeiros, e sí que as dúas cidades, non, que nesto conversen, incluso a parte militar, con grandes expertos nestas cuestións, indican que esta planta non é estratégica. Eu, señor Fariñas, teño un informe aquí da Comisión Nacional de Enerxía, non estou mentindo, e, dende logo, indica no global do ano, cito literalmente, que a planta está por baixo do nivel técnico, señor Fariñas, o 40%. Isto no global. Os datos que di antes tamén son públicos, non só da Comisión, senón tamén de Enagás. E, ademais, como saben vostedes, é que, para responderle a señora Pontón, xa dixen, Xixón está en invernación. Está en invernación, que é certo e real, e agradezo que me constaten. En segundo lugar, esta planta está supoñendo para as arcas dos galegos e das galegas, por déficit contable, 60 millóns de euros o ano, que é unha barbaridade. Unha barbaridade brutal cando, insistimos, as necesidades son outras. E, en terceiro lugar, señor Fariñas, vostede sabe que esta temática está pendente aínda na Comisión de Peticións en Europa e sabe perfectamente que na visita ás rías de galegas e particularmente á nosa ría foi un grado de estupefacción cando comprobaron como estaba a planta de gas. E vostede sabe, porque xa levei este debate á Comisión, a presión que houbo que se negaban os membros do Partido Popular a publicar o informe da Comisión se non se retiraba as afirmacións que había sobre Reganosa. Por tanto, estamos a falar de cousas graves. Falamos de riscos ambientais, pero falamos da vida. E, por tanto, non se trata de que seña pública, se trata de que é absolutamente innecesaria nestes momentos e exiximos o peche. E, finalmente, señora Martínez, se quere repase o pacto de goberno, que é bastante coñecido en Ferrol, entre o PSOE e Esquerda Unida, e de verdade que sempre votamos diferentes nesta cuestión, na oposición e no goberno. Nada máis e moitas gracias.